Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía dos xornalistas Arturo Maneiro, Javier Carnota e Pepe Castro, falando na primeira parte da situación económica, da situación política, dos datos do paro, que era algo sobre o que se pronunciaban tamén hoxe as forzas parlamentarias galegas, porque non tivemos pleno, estaba Feijóo en Barcelona, así que tocaba falar, por suposto, do paro e da economía. Bueno, falase tamén estes días da inminente entrada de Pemex no accionariado do estaleiro de Barreras. Chamou a atención que hoxe dicía o alcalde de Vigo, Abel Caballero, que os méritos son da cidade, non? E non da xestión de Feijóo, que digo eu que algo tería que ver. Non sei a vos que vos parece, porque a min chocoume, non? A mí me parece moi propio. En Caballero case non pode chocar nada, pero chamoume a atención. Vai dicir, é moi propio de Abel Caballero, o sea, todo o que diga Abel Caballero coa realidade é pura coincidencia, non? Que mal entrades, eu creo... falar mal de Abel Caballero e vou ter que defender. Pois vai pensando os argumentos. Pero non o podes defender a Abel Caballero, porque... Totalmente, que a mí me parece moi xusto o que acaba de decir. Bueno, pois primeiro Arturo, logo Javier. O lóxico é que aquí pasa como con todo. Si o presidente da Xunta fai, é porque non el, si non fai é que ten que facelo, si o consigue non está claro que o consiga, si non o consigue sí que está claro que non o consigue, quer dicir que todo se trata de que ao final o que hai que facer é conseguir contratos, é conseguir resolver as situacións e non preocuparse do que digan os demais, porque para iso está, non? E Abel Caballero é experto en crear conflictos, en vivir baixo a boina de Vigo, cabreando un pouco o personal de Vigo contra o resto de Galicia. Creo que é un tema moi grave desde o seu punto de vista, non? A ver, Javier, tes argumento para defender a Caballero? Aí, quen teña un máster e un doctorado son os distintos candidatos que vai presentando o Partido Popular de Vigo á alcaldía da cidade, non? Que consiguen, ademais, cabrear a propia cidade e incluso as forzas vivas da cidade, que normalmente son tamén os que xeneran correntes de opinión que afectan na hora de que a cidade se decante por un ou outro alcalde. Parece que neste caso Abel Caballero ten consolidada bastante a súa posición ali. A maioría, sobre todo. Eu creo que sí, sí. Eu creo que tempo. Pero non é o máis votado en Vigo, o sea que... Volvemos ao do máis votado, do menos votado, eso cando queiramos. No, avancemos, por favor. Non ten a maioría. Avancemos. Ao paso que vai, non sei se rebasará demasiado. Precisamente eso, creo que xa falaremos disto e os dous xuntos, no seu momento. A inacción e a acción desfavorable para os seus propios intereses do PP en Vigo tamén contribuirá. Ti concordas entón con Caballero, a ver? Sí, pois efectivamente. Por qué? Igual que Pachi, concorda con Caballero. Porque efectivamente a cidade é a que ten un asteleiro. É dicir, o que sucedeu foi que había un asteleiro, non? E que seguramente lle son presidente, oye, hai aquí unha oportunidade porque nos vamos ao tacho. E hai un presidente oportunista. Por qué? Pois, carai, faz ben contarme agora que hai eleccións porque vou vender a burra dunhas papeles que non vou ensinar. Ti crees que foi así, non, a cousa? E por que non? Pode ser así, e pode ser como conto eu, porque de momento ninguén mo vai desmentir. Por que non vai desmentir? Pois porque falta transparencia no goberno galego, que non quere ofrecer a versión completa da película. Non lle quiso ofrecer a oposición, nin antes. Abel Caballero co contrato de Pemex, coa entrada no accionariado. Como que non? Entón, eu entendo que o contrato de Pemex, os famosos contratos de Pemex, pois xa estaban firmados hai 6 meses, e non é certo. E despois, pois eu podo decir que non é certo, como outros podo decir que é certo, porque realmente é unha cuestión de fe. Pero o de Pemex e o presidente agora, o que mexicano di que sí, polo tanto non é tanto de fe. Bueno, teña que fíome tanto do presidente galego como do presidente mexicano. Non lle atribuyo ni un ápice máis de credibilidade ao mexicano que ao galego. Eu creo que sendo moi pouca neste caso que atribuyo ao galego hasta que queira. Un país moi serio, Galicia máis. Cos teus acordos que leva adiante moi serio. Eu creo que é un debate, entón, polo tanto, non existe ninguna razón pola dúbida. Sí, a de que non mo queiran ensinar. Si tú dividas, a Galicia é seria, México é serio, o presidente galego é serio, o presidente... Non, que Galicia é seria, México é serio. E Javier deixou aí, xa non quere seguir. Depois temos un presidente galego que non amosa nin os papeles, nin como fixo. Beiras é un tío moi serio para dar unha imaxe de Galicia a hora de... No,
Beiras veu... Entón, hai unha parte de Galicia que non é moi seria. No, pode haber individuos, pero a colectividade, eu creo que somos un país envidiable. Envidiable, como mínimo. Deixa de falar a Pepe e logo seguides. Eu creo que... Facendo polo de Pemes, e logo con Beiras se queres tamén. A min esta discusión non me parece oportuna xa no momento que estamos vivindo en Galicia, non? Como dicía Felipe González, bueno, non decía, Felipe González reproducía aquilo de gato blanco ou gato negro, non? Algo de razón ten Caballero, no sentido que decía Javier, de que efectivamente hai unha ría fermosísima que é a ría de Vigo, ali había un asteleiro, hai un asteleiro que estaba prácticamente quebrado, inactivo totalmente, eso está en Galicia, e todo eso puxo en valor o presidente de Galicia cando foi a México, e bueno, conseguiu, acadou esos contratos que, aínda que non nos vimos, parece que son reais, por lo menos Pemes entra no accionariado de eso sí que é real. Fillos de J. Barreras. Conseguimos que unha empresa... Eso vais a poñer en valor e vais a poñer a producir. Todo o demais, a mí pareceme que non ten sentido absolutamente ningún, porque volver a caer no minifundio. Eu teño a miña leira, a miña parcela, cultivo o meu trigo aquí e non quero saber nada co veciño. Oiga, estamos nunha aldea global, máis ou menos global, e todos traballamos en pro dun obxectivo común que é o conxunto de Galicia. E a mí o que me importa é que realmente nas gradas de Barreras, en Ferrol, haxa actividade, porque é un sector estratégico e fundamental para Galicia. Sí, pero é que de todo isto, o único que critico é o aproveitamento electoral e electoralista que se fixo no seu momento. Do resto non critico nada, como tampouco critica nada o alcalde de Vigo, precisamente todo o contrario. Temos a potencialidade que temos e como alcalde, que o que responde aos alcaldes precisamente é defender a potencialidade das súas cidades. Canta máis boina, mellor. O sea, canta máis boina teño alcalde, mellor alcalde será sempre. Por ir saltando a outro tema, así con brevidade, como estades facendo do que non falou Caballero, perdón, foi das primarias do PSDG, que se atrasan ata setembro. Pome Javier Malacara, non, digo, porque sempre che toca este tema, xa contas con el, non? Pois a maior abundancia da miña loa Carabel Caballero, precisamente a agrupación de Vigo, é tremendamente decisiva en todo o que se faga, non? A máis numerosa. Máis numerosa e, polo tanto, a máis decisiva. E como alcalde, supoño que algo terá que decir, pois, ao fin e ao cabo, é un membro relevante da agrupación, non é o seu secretario xeral, non coincide neste caso a candidatura que a secretaría xeral, pero sí que supoño que será pois unha persoa, pois unha opinión moi relevante, moi tida en conta. Bueno, todo depende do que pase, en todo caso, do que diga o Comité Federal o 20 de xullo, nesa reunión que teñen. Eu xe dicía Gómez Besteiro que cree que non cree que haxa risco de que a dirección do PSOE se pronuncie en contra desas primarias. Eu non sei vos se o vedes tan claro que van ir adiante. Eu estou de acordo con Javier. Abel Caballero ten un peso aí moi importante, está moi de acordo con Pachi Vázquez a hora de tomar políticas de Galicia, e creo que vai a ser un aliado perfecto a hora de levar adiante o futuro do PSOE de Galicia, tanto Abel Caballero como Pachi Vázquez. E, aínda que ao final estou convencido que se vai impoñer Besteiro. A ver os demais, que quedaron pensativos. Non, xa Arturo xa evitou que hubiera primarias, xa dou o resultado final, pero, bueno, todavía ten que falar os militantes, todos os militantes, e para iso se necesita dese paso polo Comité Federal. Hombre, chegados ao punto, a mí me gustaría saber que pasaría se non sucede o que espera Besteiro, non? Dándolle un poquinho de normalidade a todo o proceso. É dicir, se por segunda ocasión se ten que producir un atraso. Eu creo que eso sería difícil de xestionar, moi difícil de xestionar. Tamén sería moi lóxico esperar que Pachi Vázquez diga dunha vez si vai a ser candidato. Sí, sobre todo para que... Eso é intranscendente. Sobre todo para que o Partido Popular e especialmente Alfonso Rueda recupere o sono, porque... Besteiro, dixo, por eso comentou en varias ocasións que é moi necesario que Pachi Vázquez decida si vai a ser candidato, porque non é o mesmo o seu papel no proceso
si vai a ser candidato que non vai a ser candidato. Pero non é unha anécdota, é unha cuestión fundamental. Claro, pero di Pachi Vázquez que eso non ten importancia, que se saiba agora mesmo que se resiste a dicilo, non? Ten moitísima importancia porque se está no proceso, está preparando o proceso, ten que saberse si el vai a ser candidato ou non, porque a mellor non pode estar nese proceso. Isto falando por boca de Besteiro. Eu estou de acordo con eso. Eu creo que están perdendo un tempo precioso, un tempo fermosísimo, no que podían facer a oposición, mostrarse como alternativa de goberno, non ir a rebufo de AGE, nin do Bloque, nin do BNG, en todas as intervencións parlamentarias prácticamente, e aparecer como unha auténtica alternativa, si non para gobernar en solitario, que eso ten moi difícil, polo menos para conformar un gobierno de coalición con outras forzas políticas. En isto están perdendo todas as enerxías, están perdendo todas as forzas, están malgastando recursos, e ao mesmo tempo están impedindo que apareza unha persona, un líder, que sexa capaz de galvanizar as distintas tendencias para fundamentar un partido, como Dios manda, que mostre ao povo galego para a acción de goberno o día de mañán. Eu creo que a dinámica na que están metidos vai a ser esa, que decir, intentar facer un goberno de coalición co bloque oposición. Claro. Entón, para iso tampouco é moi necesario ter unha política específica distinta, nin ter un líder moi destacado. Se trata de estar no grupo, de funcionar no grupo e non cabrear moito aos outros membros da oposición porque poden ser aliados nun momento determinado. Por lo tanto, non ter unha política distinta, aí vamos todos xuntos, pero neste momento corren o risco, desde o meu punto de vista, e a min gustaríame contar con un partido socialista forte, severo, como alternativa de goberno para este país, pero corren o risco de diluirse completamente e incluso perder a segunda posición dentro das forzas políticas galegas, se siguen en esta deriva, desde o meu punto de vista. Eu creo que van a pasar 2 anos, hasta que reemprendan o proceso da formación da nova directiva, ou como se chame, da executiva, ou esas historias dos partidos políticos das que eu non entendo moito, pero consolidar un partido que lle quedan despois 2 anos hasta as próximas autonómicas, bueno, quedalle 3 anos aínda, pero consolidar un partido para aparecer como alternativa, para hacer como un partido de goberno. E así están perdendo enerxías e o tempo, desde o meu punto de vista. Despois de dos procesos electorais bastante adversos, que hai que decirlo, pois a situación evidentemente é de caos, de buscar, tense que buscar, eso empeza a xirar o magma, ten que aflorar un novo xeito de facer política. Neste caso coincidiu, cosa que a toda hora non era así, que se produciu tanto no Partido Socialista en Galicia como no do conxunto do Estado, e iso fai que a mellor se visualice máis ou incluso non haxa un apoio máis forte por parte da política federal do partido, ou ben que simplemente tampouco teñas aquí o apoio nesas victorias que tiñas a nivel nacional ou a nivel incluso de concellos. As eleccións municipais sempre foron moi importantes para o Partido Socialista porque solía topar bastante boa acollida nos concellos. Bueno, pois agora hai un novo plantexamento. Será difícil, evidentemente que será difícil, pero non dubido que o Partido Socialista estea traballando neste momento, tanto a nivel galego como a nivel de todo o Estado, en consolidarse como esa forza alternativa. Pero ben é certo, Arturo, vamos seguramente camiño de que o bipartidismo non estea de moda nos vindeiros anos, e iso fai que, a mellor, non só o Partido Socialista teña que xogar con outros partidos, sino que a mellor tamén no seu día o Partido Popular. E en verdade os digo que cando agora vivimos nunha maioría moi estable despois das últimas eleccións que vai a permitir, pero que despois aparecerán oportunistas, porque en todos os partidos grandes, sobre todo se confluyen no mismo partido todas as ideoloxías da parte dereita, por decirlo así, do centro dereita hasta a dereita, pois a mellor nun momento determinado pode haber un oportunismo que considere que saque ventaxa
participando pola súa conta. Ata agora douse o contrario. No, deuse tamén, xa se deu tamén. Sí, pero Manuel Fraga eso era moi claro, decía, desde que Estados Unidos chegamos malo, tal, que se menea e xa te van a poñerse fora. Pero bueno, pode haber agora mellor momentos en que hace esa fragmentación. A fragmentación, eu creo que eso se deu o problema, estamos moito de acordo en casa unha fragmentación moi grande no arco parlamentario. Eu que digo, habrá que traballar neso igual. E se vai a traballar, se está traballando en ter tamén un marco ideolóxico, non? Que ten que ser novo. Todos con brevidade, a ver. Nesta tertulia, cando hai algún representante así tamén cualificado do PSOE, decir, o PSOE que ten que facer é tratar de gañar as eleccións e gobernar cunha maioría en Galicia, porque se non ten ese objetivo sempre vai estar buscando o de alao, entón non me despego porque non teño convencemento de que podo gañar unhas eleccións. E, bueno, pois entón estás xogando algunha cousa rara. Ora, para gañar as eleccións en Galicia, tens que facer algo que lle guste aos galegos. No, o que ten que ter, vamos a ver, desde o meu punto de vista, o que ten que ter primeiro é un líder claro. Un líder que sea, non digo aceptado por todos, pero por lo menos que teña predicamento en todo o entorno do seu partido. Segundo, un proxecto que sexa percibido por tal, como tal proxecto alternativo polo pobo galego. E a partir de aí vamos á rúa a pedir o voto. Pero sin líder e sin proxecto, que vas a pedir á xente? Que lle ofreces á xente? O espectáculo que estamos vendo no Parlamento, tristemente. Por eso te digo, Pepe, se ti fas unha política propia no Parlamento, en lugar de ir sempre a rebufo dos outros, estás xa marcando de algún xeito un territorio e un ritmo. Por eso antes decía, como non pensa eso, sempre ten que estar ao do outro. Pero se ti tes a idea de que podes gañar as eleccións e gobernar en solitario, ou polo menos te la maioría, vas poñendo xeos definindo a tua política. Isto se pode facer desde a oposición no Parlamento. Eu fago a miña política da oposición. Non teño que seguir a Jorquera, nin a Yolanda, nin a Beiras. E, por lo tanto, teño que ter moi claro por onde vou. E, mentras este no bloque, pois a xente acaba vendo un bloque. O que sí parece claro é que o Partido Socialista, os maiores éxitos... A ver que pechamos, todos moi brevemente. Antes de chegar a esa maioría, vamos a ver, é que o que estás explicando ti é máis ou menos o proceso que tivo con Touriño, ¿no? Ahora que ti chegas ao momento en que no momento en que se goberna, se critica ese goberno de coalición. Bueno, pois eu creo que a sociedade daquela sabía cando votou que iba a votar un goberno de coalición. Sí. Non tiña moi claro. Tiña moi claro a necesidade de cambio e a necesidade dun goberno de coalición. E a xestión... Si por así sacarían 38 PSOE. É a xestión diferente. Eu creo que aí a xestión que fixeron os dous partidos dese goberno é a que se pode, que se debe analizar fondamente, non? Porque se dou paso tan pronto a outro goberno igual ao que fai solo 4 anos a xente denostara, non? Porque non era un goberno. Bueno, aí cada un terá a súa opinión. Temos que seguir, Pero creo que sí. Despois de despedir, porque teño que pechar o programa. A ver, Javier. En eso sí que estou de acordo, que a mellor falta un pouco de conciencia evolucionar cara a hegemonía, ser un partido hexemónico como é na actualidade o PP, cousa que sí hai conciencia desde moi pronto no Partido Socialista a nivel das eleccións municipais en Galicia. É dicir, existen persoas que si ven e si gobernan, non, con esa vocación mayoritaria en cidades, en pequenas vilas, etc. Non? Por iso, trasladar esa vocación hexemónica, que se pode dar realmente ese sorpaso tamén ao Partido Popular, non? Eu creo que eso a nivel autonómico a veces falta esa confianza. Home, o que está claro é que non vai ser unha cosa de 4 anos, pero que pode ser unha visión, ou polo menos unha perspectiva que ten que ter o partido, non? Van 30 anos xa, 30 anos intentando. Bueno, en iso se está. A ver, Pepe, que pechamos, que debache algo querías decir. Eu iba a decir que os maiores éxitos do Partido Socialista foi cando estuvo na centralidade, cando estuvo máis ou menos no centro esquerda, non escorado completamente a plantexamentos de esquerda radical. Pero ahora mismo, sobre todo, PSD ganó, no, ahora non hai nada, ahora non hai nada, ahora non hai nin esquerda nin dereita, non hai nada. Tristemente, non?
Bueno, seguimos outro día, non falamos co Sede Beiras, era a miña intención tamén comentar con vos o episodio do manotazo, porque non tivo unha ocasión, pero deixámolo para outro programa porque teremos, supoño, pois máis show no Parlamento no futuro. Deixámolo aquí, grazas a Javier, a Pepe, a Arturo por acompañarnos, sempre por aceptar a nosa invitación, grazas a todos por seguirnos, volvemos mañá, a hora de sempre, para seguir, como sempre, analizando a actualidade da xornada.